Por que o libro de matemáticas está moi triste? Porque ten moitos problemas. Doutor, sento que a ninguén me fai caso. Que pase o seguinte. Era un home tan lento, que correu nunha carreira. El só quedou a segundo. Mamá, picoume unha serpe. Cobra, fillo, non gratis. Que foi un can cun taladro? Taladrando. Que diferenza hai entre un elefante e unha pulga? Que o elefante pode ter pulgas e a pulga non pode ter elefantes. Papá, mordeume unha serpente. Cobra, non gratis. Un mosquito dille ao seu fillo: que tal o primer día nunha casa? E o fillo contestalle: moi ben, todos me aplaudían. Que lle dice unha flor a outra? Deixaron unhas plantadas. Que lle din un semáforo a outro semáforo? Para que me estou cambiando. Nenos, imos aprender as vogais. A, non quero dicir a. I, O, U. Tes que dicir a. Non quero dicir a. Tes que dicir a. Non quero. A que se tiro pola venta? Non. Moi ben, Jaimito, tes un 10. Doutor, teño medo ás matemáticas, por... Doutor, picou unha serpe. Cobra? Non, foi gratis. Onde dormen os sapos? Nos seus aposentos. Sabedes por que un chepudo non pode ser abogado? Porque non pode estudar dereito. Ábrese o telón. Hai 2 porcos no acantirado. E se caen. Péchase o telón. Como chamase a obra? A caída do Imperio Marrano. Hola, Pablo. Hola. Como estás? Ben, e ti? Eu ando un pouco triste. Por que? Conta. Porque o meu marido foi a comprar chourizo para as lentellas e cando viña a casa atropelou nun autobús. E que vas a facer agora? Pois terei que facer unha tortilla de pataca ou algo. Que lle di unha momia a outra? Non me cortes o rollo. Pola mañá, antes de ir ao cole, un pai pregúntale a seu fillo: Hola, filliño, cantos anos crees que teño? Polos ollos, 18. Pola cara, 20. E pola pel, 25. Gracias, filliño. Cala, que estou sumando. Pepa dille a profesora: Son moi rápida nas matemáticas. a ver, canto é 1868 por 340? 12. Pero si nin sequera te acercaches. Xa, pero non me digas que non fui rápida.